no somos una grande referencia deportiva. E creo que unha sociedade que quera construir un bo futuro para a súa xente ten que recoñecer as e os mellores dos seus. E hoxe é o que estamos a facer aquí. Ao final, o que importa é os valores que queremos mostrar, é ese traballo que hai detrás, non? Porque ás veces esos objetivos, esas medallas consíguense, outras veces traballando mesmo pois non poden chegar. O feito de que haxa grandes deportistas nesta provincia é o feito de que ter as condicións, as oportunidades de practicar diferentes deportes. Agradecer sobre todo o apoio que fai a Deputación o deporte en xeneral, non só a excelencia que estamos aquí, os olímpicos, senón a base. Todos somos conscientes de que para que cheguen poucos ten que haber moita inversión abaixo e, sobre todo, creo que todos somos conscientes que o importante do deporte son os valores que transmiten. Quero agradecer a Deputación por xuntarnos, non? Que para min é especial sempre poder contar con todos os nosos compañeiros e poder coñecernos, non? Porque para min é moi especial, porque ao final son referentes. É un honor para mí poder compartir isto con estas personas que son pues un ejemplo para mí, un ejemplo para todos los deportistas de España y han demostrado que también del mundo entero. Todas estas personas, las que tuvieron medallas, las que tuvieron diplomas y las que participaron en los Juegos Olímpicos de Tokio 2020, son o mejor de nuestra sociedad. Así que tal y como reza estas letras que teño diante, gracias mil veces. Gracias, esta provincia ten letras de ouro cos vosos nomes. De verdade, gracias de novo.